Os usuarios do Centro Ocupacional e o Servizo de Voluntariado do CAP da Pobra levan dende outubro traballando na decoración de Nadal que xa loce no centro pobrense. Foi un traballo que realizaron dende outubro ata agora. Traballaron moito porque tiveron que coser todas as letras que son moi grandes, tuveran as que coseron as eles, fixeron toda a decoración o que é todo o verde das guirnaldas, axudaron a preparar todo e despois o traballo de cartón, pois tuveron pintando todo este tempo cunha ilusión terrible. Na entrada topamos unha casiña de Nadal, un trineo e unha caixa de correo para deixar as cartas dirixidas aos Reis Magos. Tenemos el árbol de Navidad, tenemos el reno, tenemos la casa también y también el buzón de los Reyes Magos. Fixémolo con fin de que a xente lle guste, veñan e saquen fotos e o pasen ben os nenos. Para que se vayan a divertirse, esto es una motivación, es estupendo, y con ellos también, esto es genial. Lo hicimos con cartón, y así que nada, esto es todo lo que hemos hecho. Tamén o exterior loce moi fermoso con guirnaldas, coroas e unhas letras xigantes cosidas polos usuarios, nas que se pode ler Bo Nadal. Destaca tamén a presenza dunha árbore inclusiva que convida a participación. Convidar a todo o pobo que temos aquí un árbore que está desnuda, solamente ten unha estrela, e convidamos a todo o pobo a que nos axuda a decoralo, é unha árbore da inclusión. Convidar a todo o pobo, aos concellos limítrofes, a que veñan e que decoren, que poñan cada unha boliña. Dende o centro agradeceron a colaboración da empresa DS Smith Cartogal que doou o cartón usado como base para estes elementos decorativos.